Un ateigado Coliseo Noel acollía esta mañá o acto institucional da celebración do 850 aniversario da Carta Pobra, o documento que acredita a fundación da vila, outorgado polo rei Fernando II o 9 de abril de 1168. A Carta Pobra é un punto importante na historia de Noia porque nos sitúa no mapa e crea, en primer lugar, un burgo importante, onde vivimos agora, crea un porto, dalle vida ao Portus Apostoli, porque é un porto moi importante, o máis importante naquele intre da terra de Santiago, e ademais dá vida a un punto no camiño inglés. Para conmemorar tan significativa data, o Concello organizou un acto institucional que estivo presidido polo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Na súa intervención destacou a importancia do acto, mostrando ademais o seu apoio ao recoñecemento e oficialización do camiño inglés pola ría de Muros Noia como a ruta xacobea. Noia é o Portus Apostoli dese camiño de Santiago. Noia é a porta de entrada de viaxeiros atraídos pola chamada espiritual da nosa terra. Un feito este que tamén foi destacado polo alcalde. Segundo Santiago Freire, ese será precisamente o futuro desafío, o recoñecemento do camiño do Portus Apostoli. Cando o rei Fernando II promulgou esa Carta Pobra, xa existían uns vestixios, Noia xa tiña unha certa traxectoria e o acreditan feitos como aquí se facía referencia a ser o punto de arribada marítima durante moito tempo que permiteu ese vínculo estreito entre Noia e a capital de Galicia. Un vínculo estreito polo que temos que seguir loitando para ese recoñecemento do camiño, un recoñecemento que sirva non só para Noia, sino para todos os concellos que integran a ría de Muros Noia e para os distintos concellos que confluyen nese camiño de peregrinaxe hacia Santiago. Posteriormente, a comitiva de autoridades trasladouse ata a praza da Porta da Vila, onde se procedeu á inauguración dunha escultura conmemorativa deste 850 aniversario da fundación da Vila de Noia, realizada polo artista local Alberto Rodríguez Louro. Durante toda a semana desenvolveránse tamén diversas actividades relacionadas con esta efeméride, como son as xornadas da historia ou diversas exposicións.